Hoxe, 18 de abril, conmemórase o Día Internacional de Monumentos e Sitios. Para celebralo, o Concello da Pobra programou unha ruta guiada que se desenvolverá o domingo para poñer en valor o patrimonio histórico e cultural da vila. O terceiro ano que se vai a facer é unha actividade que está moi ben acollida por a nosa veciñanza, precisamente por as veciñas e veciños do noso Concello, porque é unha actividade que gusta, porque o obxectivo é eso, pois dar a conocer os sitios de patrimonio que temos na Pobra do Caramiñal e, bueno, é acercar un pouco a historia á nosa xente. Entonces, lles gusta. O ano pasado tuvemos pois, alrededor de 40 e pico, casi 50 persoas, un bo grupo. É unha sorpresa agradable que unha xornada na que se mezcla o divulgativo, pero tamén a veces o dato científico, o dato pouco conocido, pois teña esa aceptación de público. Nos vemos gratamente sorprendidos, incluso eso foi o que nos animou logo a facer durante o verano e durante o outono tamén outros paquetes de visitas polo patrimonio cultural. Nesta edición, o percorrido, que leva por título As casas institucionais dos concellos do Caramiñal e da Pobra, inclúe 3 paradas: o cruceiro de Entrevilas, a Casa da Cadea e a Casa Consistorial. A hora de celebración será ás 11:30, e os sitios que se van a visitar pois son a Casa da Cadea, que recentemente pois pasou a formar parte do patrimonio municipal, ademais foi casa consistorial en un momento determinado da súa historia, a Casa Consistorial do Concello e o cruceiro de Entrevilas. A visita é de balde, aínda que os interesados deberán inscribirse previamente no Museo Valle Inclán ou a través dos teléfonos 981 83 1662 ou 681 17 3484.